ten algo fantástico. É un mundo aparte. En primeiro lugar, medran nela dos eucaliptos centenarios, traídos persoalmente de Nova Zelanda por Fray Rosendo Salgado. O primeiro está preto a estatua de Rosalía e o segundo, o dos namorados, atópase no Paseo dos Leóns. Dende él contemplanse unha máxica vista á cidade. O banco elíptico, preto ao palco da música, permite ser escoitado dun extremo a outro, aínda que se vale con Bismarck. Son as leis da física. Pero a Alameda garda aínda máis maravillas botánicas, como o abeto coñecido como a Perona, que foi plantado por Evita no seu viaxe a Compostela en 1947. Actualmente mide 22 metros. Na Alameda, ata os bancos tiñen o seu glamour. Os respaldos de ferro forxado foron fundidos na mesma fábrica de San Canelos.